Unha das cuestións máis importantes dentro dos eidos da liberdade sexual e un principio que debe inspirar sempre todas as condutas, todo o ordenamento xurídico a hora de aplicar a normativa, é que debemos sempre adecuar a norma a cada momento histórico. A norma debe ser interpretada conforme as circunstancias que en cada momento histórico require no ámbito social o que vai aplicarse a normativa, senón estaríamos ante unha aplicación absolutamente artificial a unha sociedade que xa, e como podemos observar nas constantes manifestacións do activismo social, do feminismo, requiren que cuestións como a liberdade sexual, como a prostitución, pornografía, todos os ámbitos relacionados ca liberdade sexual e, polo tanto, co dereito fundamental da dignidade da persoa e que afecta especialmente ás mulleres, debe ser especialmente coidadoso ca aplicación que realizamos todos os entes que intervimos, sean policías, gubernativos, policiais de todo tipo, incluso xurídicos, tamén Ministerio Fiscal. Por eso, neste momento histórico, se está debatindo absolutamente en España a todos os niveis e, obviamente, vinculados no noso país con tratados internacionais nos que somos parte, xa sea en ámbito europeo como en ámbito supranacional diferente ao europeo, onde nos estamos impulsando a reformar e adecuar o noso ordenamento interno á realidade social que actualmente existe non só no ámbito nacional, sino existe no ámbito internacional. Así, desde o ano 2015, por exemplo, hai que destacar que o noso Código Penal reformou a idade do consentimento sexual, pasou de ser de 13 anos a posibilidade do consentimento a 16. E isto non é algo gratuito, era un impulso da normativa internacional e, sobre todo, o Comité das Nacións Unidas dos Dereitos no Neno, que tradicionalmente nos estaba insistindo a todos os países de Europa, especialmente a España, que tiña a idade penal máis baixa de todos os países da entorna, para poder alcanzar e subir esa idade de consentimento penal, de consentimento sexual con relevancia penal, e excluir así a posibilidade de incurrir en unha infracción tan grave como a que se recolle actualmente no Código Penal. Esa necesidade era imperiosa. Recordemos, España, sigo insistindo que era o país da contorna que tiña a idade penal máis baixa para o consentimento, que era 13 anos. A reforma do Código Penal recolle todas esas instruccións e só hasta os 16 anos non se podrá prestar un consentimento. Lembremos que o Convenio de Estambul, que se entrou en vigor en España no 2014, e que se asinou en Estambul, dentro do eido dos países formantes do Consello de Europa, que se asinou en Estambul no 2011, nos lembra a necesidade imperiosa, que en este país se está retrasando, de armonizar todas as condutas que teñen un impacto de xénero, todas as violencias que sofren as mulleres, desde a psicolóxica, a física, a sexual, dentro de parella, fora da parella, un marco de aplicación e ampliación máis elevado co que actualmente recolle a Lei Orgánica 1/2004 de Protección Integral contra a Violencia, que só se refire a este tipo de delitos, pero circunscritos á parella ou a exparella. Debemos facer fincapé constante de que os delitos relacionados ca liberdade sexual teñen un impacto de xénero elevadísimo. Por exemplo, é paradigmático todas as estadísticas que visualizan e reflexan o que estou indicando. Se vamos ás estadísticas de instruccións penitenciarias, dos registros de penados e condenados dentro dos delitos da liberdade sexual de todos os grados, no ano 2019 podemos indicar que 98,3% dos reclusos que están cumprindo condena son homes e só 1% do restante son mulleres. Evidencia o gran impacto de xénero que ten este tipo de delitos e deben estar incluídos, por lo tanto, dentro da aplicación de todas as normas que protexen a violencia contra as mulleres, xa sea dentro ou fora das parellas. Da igual calquera das estadísticas que podamos encontrar, podemos observar que todos os delitos que se cometen dentro dos eidos de liberdade sexual afecta desproporcionadamente e maioritariamente ás mulleres e ás nenas. Estadísticas como o Ministerio do Interior, que nos indica que, por exemplo, no 2019 se instruíron 2.963 delitos relacionados ca liberdade sexual, que continúa en aumento. Así, concadenadamente, co relatado, resulta imperioso adecuar a nosa legislación interna en materia de protección
no ámbito de violencia sobre as mulleres, máis aló das parella ou exparella, que é o que actualmente recolle a Lei Orgánica de Protección Integral 1/2004. Esta se refire únicamente ao ámbito da parella e exparella, como sinalo, pero o Convenio de Estambul recolle todas as violencias, xa sea física, psíquica, psicolóxica, sexual e de todos os ámbitos, que debe ampliarse na protección estricta e nos cómputos de todas as estadísticas ao convenio do que formamos parte desde o ano 2014. As estadísticas son reveladoras e relevantes. Non queda máis senso que entender que os delitos relacionados ca indemnidade sexual e ca liberdade sexual, co atentado gravísimo á dignidade da persona como dereito fundamental a protexer, están directamente relacionados co sexo. É dicir, calquera estadística que se sinale vai a ratificar o que acabo de decir. A estadística, como o Ministerio do Interior, no ano 2019, recolle que deste ano se instruíron un total de 2.813 casos de violencia, delitos relacionados coa violencia sexual en todo o ámbito do Ministerio do Interior, todo o ámbito de España, península, ámbito insular, e indica e sinala que representa solo o 0,9% das denuncias realmente registradas, que implica que o 0,9% das denuncias registradas en esa anualidade chegaron realmente a ser instruídas, algo elevadísimamente residual que debemos amplificar, protexer e ter en conta os poderes públicos para poder continuar actuando e protexer as mulleres conforme a normativa nacional e internacional que está na aplicación. Continuando con esta tónica de estadísticas, é evidente o impacto de xénero. Continuamos dicindo que o Ministerio do Interior e posteriormente a través das sentencias que no 2019, poñendo unha data máis recente no estudio estadístico, de todas as sentenzas que se recolleron en condenatorias, máis do 70% as vítimas son mulleres, tendo en conta que dentro deste ámbito do 70%, o 68% son menores de edad e son mulleres, son nenas, que non alcanzan a idade legal de prestar un consentimento suficientemente válido. E o máis grave é que dentro destas menores de edad, o 85% dos casos están relacionados con persoas directas relacionadas no ámbito familiar ou no ámbito común de coñecidos, e non se trata ningún caso de persoas alleas ou descoñecidas ao propio menor. Ámbitos de protección, familia ou cercanos que debemos estar moi atentos, que é onde se cometen a maioría dos delitos relacionados ca indemnidade e ca liberdade sexual. Por iso debemos destruir tamén ese imaginario social que nos persigue, incluso nos atormenta como mulleres, e tamén reflexa a ONU nas súas estadísticas de que a maioría dos delitos cometidos contra a liberdade sexual, máis do 87%, se cometen dentro de ámbitos cercanos e coñecidos para as vítimas, sean maiores ou menores de edad, mentres que o 7% restante se cometen con persoas descoñecidas. Iso rompe ese imaginario de que os delitos non se cometen en un descampado, por un depravado, descoñecido, a veces que hai que recorrer a probas de ADN para poder localizalo. Isto é un imaginario que debemos desbotar. A maiores delitos que se cometen con indemnidade e que afectan maioritariamente a mulleres se cometen sempre por persoas cercanas e coñecidas ao ámbito das mesmas. E isto é algo que debemos ter en conta na formación e na educación de todos os operadores, xa sean gubernativos, policiais, Ministerio Fiscal, tamén xudicatura, a hora de investigar, de instruir, de arrancar a instrucción e poder levala hasta unha posible condena ou potencial condena. Romper ese imaginario é importante na formación de todos os agentes que intervimos para poder romper con eses estigmas que sufrimos constantemente mulleres e nenas acerca de se a denuncia pode ser verdadeira, se a denuncia pode ser falsa, estereotipos que limitan e que rompen a posibilidade de que faramos denuncias. De feito, a maioría das vítimas entrevistadas, por exemplo, a Universidade Carlos III de Madrid ten realizado unha estadística moi importante desde o punto de vista do Estatuto da Vítima, que desafortunadamente non se cumple ese tipo de delitos, onde se evidencia que as mulleres moitas veces non denuncian, ou unha vez chegado o momento de realizar as denuncias se ven elevadísimamente limitadas por ese imaginario social de todos os agentes, desde a policía hasta o Ministerio Fiscal, entre o propio xuiz instructor, que dubida constantemente do seu relato.
Isto é algo que temos que ter en conta, a formación debe ser estritísima, por iso o ámbito de aplicación e de protección dos delitos debe ser ampliado conforme a normativa internacional e a formación debe estar directamente relacionado ao ámbito de aplicación destes delitos que, como observamos conforme as estadísticas, se afectan mayoritaria e desproporcionalmente a mulleres e nenas por riba de homes e nenos. Actualmente estamos ante a presencia deste anteproxecto de lei con respecto á liberdade sexual que se vai previsiblemente a replantear no Parlamento e no Senado e que non fai máis que recoller as iniciativas internacionais e supranacionais con respecto á regulación do consentimento sexual como unha prerrogativa internacional e da que formamos parte España a raíz da ratificación do Convenio de Estambul no ano 2014 e instrumentos supranacionais similares a este que nos impuxen necesariamente a facer unha revisión da nosa regulación con respecto ao consentimento. Hai sentenzas pioneras e activismo feminista pionero a raíz deste consentimento, como non pode ser outra que a sentencia derivada da Manada, que nos fixo recapitular socialmente acerca da aplicación e interpretación por os tribunais e máis asentes que interveñen, aínda que nunca se dubidou da declaración de vítima, que foi un dos elementos máis importantes a hora de alcanzar a condena, si resultou imprescindible e así o Supremo ratificou na súa sentencia final que enviou a prisión a cada un dos componentes, si implicou un tender point, unha necesidade de replantexar que consentimento, como debe interpretarse a intimidación, a violencia, estes sendo os conceptos xurídicos que xa non se corresponden ca realidade social, como podemos observar das manifestacións que nas rúas se produciron de forma constante e que non só son a cousa en España, en outros países como Suecia, Francia, Reino Unido tamén realizáronse de forma constante unha reivindicación feminista nas rúas para a necesidade de amparar que ese consentimento do que se fala como eixe central que o Convenio de Estambul establece que é obligatorio por cada país membro dentro dos seus propios ordenamentos fixen como a conduta con relevancia ou irrelevancia penal, non basada en conceptos xa que resultan anacrónicos como son a intimidación, a violencia, o medo, estrictamente basada na ausencia ou presencia do consentimento, un concepto que é necesario revisar. É imperioso realizar formación estrita e cambios nas normativa e na técnica de aplicación e de interpretación. Outros países como o Reino Unido, Suecia, os países nórdicos xa levaron a cabo reformas deste tipo nos seus respectivos ordenamentos internos, xa falan dun consentimento cun un término que se acuña actualmente como denominado consentimento entusiasta, o que evidencia entre dúas persoas ou máis de dúas persoas unha relación simétrica de igualdade de interés no acto sexual de inicio a fin, moi lonxe de calquer outra disposición sexual da muller, digo muller porque afecta especialmente ao sexo muller, sea maior ou menor de idade, que debemos estar xa lesos de poder visualizalo como un consentimento. O consentimento ten que ser estricto, entusiasta, evidente, para todas as partes forman parte da relación sexual. E este é un paso previo, imprescindible, necesario para que ao ámbito da liberdade sexual, da relación sexual e da vida sexual, que debe ser sempre desexada por ambas partes, as mulleres podamos alcanzar as mesmas tónicas de simetría e de igualdade dentro deste ámbito, pasar do consentimento sexual entusiasta a finalmente acadar co tempo, ca interpretación e co devenir do social e o avance, poder alcanzar esa simetría absoluta e igualdade por antonomasia do desexo sexual para ambos. Solo pasar esta fase previa podemos conseguir esa igualdade, esa simetría tan necesaria, tan desexada e que impide ás mulleres establecer unha relación de igualdade con todo o impacto negativo que se conleva tanto na vida persoal como social, como familiar a todos os niveles. Recordemos que a maioría das vítimas sobreviventes de violencia sexual, incluso nuns estudios se realizaron en Suecia a partir da súa última reforma en 2017, de 300 vítimas superviventes dunha violencia sexual anterior, estableceron de forma clara que máis do 70% das entrevistadas manifestaron que no momento da agresión sexual sufriron unha parálise psicolóxica, psíquica, imperiosa que lle impedía realizar unha negativa explícita, incluso facer unha resistencia activa, o que estamos habitualmente o intérprete xurídico, tamén o intérprete gubernativo, a visualizar como un no. Temos que erradicar esa visión do consentimento e alcanzar esa necesidade imperiosa de que se convirta nun consentimento real, simétrico e igualitario.
Outro punto necesario a abordar é no que respecta ao ámbito da prostitución e de trata de seres humanos con fin de explotación sexual. Calquera estadística que podamos abordar, xa sexa das Nacións Unidas, xa sexa do Consello de Europa ou calquer outra estadística nacional ou internacional, evidencia que 96% das vítimas de trata e tamén de prostitución son mulleres e nenas, sexo muller, e 98% dos consumidores son homes, sexo home. Esta diferencia estrita necesita e fai necesaria unha maior implicación de todos os Estados para poder erradicar unha actividade que atenta tan elevadísimamente contra a dignidade persoal e contra a liberdade sexual das persoas. A maioría de todas as mulleres entrevistadas que realizan este mal denominado traballo sexual, porque nin é sexo, nin é traballo, establecen que o fan por motivos de estricta necesidade e, sobre todo, necesidade económica. Os datos son absolutamente desbordantes e deben de terse en conta. Entre o 85% e o 95% das mulleres que están realizando esta mal chamada actividade, mal chamada traballo sexual, reflexan que sofriron todo tipo de atentados contra a súa liberdade sexual na infancia e na adolescencia, xa sexa incesto, pedofilia ou actos similares. E a maioría xa indicamos que son mulleres e nenas. Estas persoas reflexan uns graves traumas derivados desta actividade que ademais é moi difícil sair, por iso hai que revisar en todos os estados a posibilidade de contar con axudas económicas, psicolóxicas e de apoio social para que podan revisar realmente estas actuacións e poder erradicar progresivamente e activamente a realización deste tipo de actividades que consumen maioritariamente os homes. De feito, as estadísticas que se realizan a nivel internacional evidencian que os homes que fan uso da prostitución solen ter condutas máis violentas, máis misóxenas e máis desigualitarias e discriminatorias con respecto a calquer tipo de muller, xa sexa fora dentro da parella ou fora dentro da prostitución, perpetuando uns estereotipos de misoxinia, de impacto de xénero e desigualdade que xa non poden ser permitidos actualmente en ningún lugar do mundo. Recordemos igualmente que as mulleres que son vítimas e supervivientes deste tipo de violencia sexual como a prostitución sufren graves secuelas, incluso moitas veces comparadas co supervivientes de torturas ou de conflitos bélicos moi elevados, podendo incluso ter graves traumas de por vida moi dificilmente superables. Teñen un índice moi elevado de suicidios moi por riba da media e uns ámbitos de depresión e edomias a todos os niveis moi por riba de calquer outro cidadán ou calquer outra muller que poda invadir calquer outra liberdade sexual. Os delitos contra a prostitución teñen un impacto de xénero e desigualdade elevadísimos que deben ser revisados e deben ser evitados, perseguidos e realizar unhas políticas activas suficientemente que incentiven suficientemente as mulleres para poder abandonar ese mundo con unhas axudas económicas, sociales de protección psíquica e psicolóxica elevadas que podamos erradicar esa situación que perpetúa a desigualdade entre home e muller. En conclusión, é evidente, despois de toda a exposición e todas as estadísticas que podemos engadir e constantemente elaborar sin que prácticamente na última década hubiera variacións sustanciais, que evitar calquer delito contra a dignidade sexual, a liberdade sexual que afecta, insisto, desproporcionadamente a mulleres e nenas, impide a nosa participación activa a todos os niveis, tanto na vida pública como na vida privada, e con isto perpetúase eternamente a desigualdade entre home e muller. Erradicar estas violencias machistas e que a violencia sexual é evidentemente unha delas resulta un punto do iceberg estritamente imprescindible para que as mulleres disfrutemos dunha igualdade plena de dereitos e deberes igual que o sexo home e non ver truncada a nosa participación pública e privada por ningún trastorno, ninguna secuela, ningún impedimento social que nos elimine esa posibilidade de igualdade efectiva que necesariamente aspiramos e debemos aspirar a nivel internacional todas as mulleres e nenas.